a todas e a todos, veño por aquí para vos apresentar o libro que acaba de sair agora mesmo na Través Editora, A estilística da lingua portuguesa, do profesor Manuel Rodríguez Lapa. Cúmprense agora 80 anos da publicación deste libro e acho que pode ser bastante interesante recuperarmos esta obra porque nen só estamos ante unha estilística da lingua portuguesa, mas unha estilística da lingua galego-portuguesa tamén. Aquí, se alguén non sabe moito ben o que é unha estilística, é un libro que nos tenta explicar como podemos mellorar a nosa escrita, a nosa forma de escrever, mas, por veces, isto rivaliza coa gramática, non é? Entón, ás veces, o que sería bon estilísticamente, gramaticalmente, pois non o é tanto. Entón, neste libro temos moitos exemplos de como poderíamos escrever ben con trexos de diferentes obras literarias, entre elas de galegos. Entón, o Manuel Rodríguez Lapa tamén escolleu autores galegos como exemplo de bon escrever, ou de escrever ben. Nada, simplemente colocar algúns nomes como Otero Pedrallo, Xavier Alcalá, Carballo Calero, etc. etc. Entón, recomendo para quen tiver interese en como mellorar a súa forma de escrever, pois que dé unha vista de ollos a este libro. E nada máis, un grande abrazo.